A praia do Castelete, en Vilaxoán, máis coñecida como a Praia Canina, foi no seu día un espazo onde as persoas sen coidado tiraban ali o lixo. Ao convertela nunha praia canina, o areal foi gozando de máis coidado e limpeza, pero para deixala totalmente renovada, as mariscadoras a pé e a Asociación de Veciños de Vilaxoán realizaron este mércores unha xornada de recollida de lixo. O que estamos limpiando esta praia, o Castelete, de escombro, plásticos e todo canto se topa por aquí. Vamos a regenerar a playa, temos que limpiala para botar area e en fin, sabedes que estamos sacando bastante porquería. Nas súas tarefas, ambas asociacións atoparon lixo de todo tipo. Se estades grabando, xa ves plásticos, ladrillos de obra, aquí hai moito material de obra, cristales, cordas. A corda é normal topala no mar, pero ladrillos e esas cousas non. Botellas, un pouco de todo. Dende a agrupación de mariscadoras a pé teñen como objetivo rexenerar a praia para poder realizar nela tarefas de produción e recollida da ameixa. O objetivo é rexenerala, botar area nova para volver a sembrar aquí en condicións. Facer unha limpieza e volver a sembrar isto en condicións. No caso da Asociación de Veciños, o seu objetivo é poñer en valor o areal e facelo máis atractivo para os visitantes, xa sexan persoas ou cans. É unha praia problemática porque hai moito cascallo de obra, cristais, tellas, entón aquí ven moita xente, sobre todo con animais, con mascotas, e é unha pena porque estamos todos a mancar os pés, os cans tamén e tal, e bueno, se queremos poñer en valor esta praia, pois bueno, a iniciativa é de botar unha man. Dende a Asociación Veciñal piden ás administracións que doten a praia de contedores para que a xente poida tirar o lixo que se atopa e así colaborar a rexenerar a praia. En canto ás mariscadoras, nas vindeiras datas a Xunta de Galicia realizará un aporte de area para que as traballadoras poidan sementar e aumentar así as súas áreas de produción.